Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdovos como sempre Ramón González con Matías Niceza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, Manuel Gil gravando este programa para que se non o podedes escoitar agora mesmo en Radio Burela o poidades ver cando queirades pois na canle de YouTube do Pescados Rubén. Bueno, só quedan xa 2 días para vivir un novo capítulo dese clásico moderno do fútbol sala feminino español. O sábado, xa sabedes, o Pescados Rubén recibe o Atlético nun partido pois, que promete emocións fortes e que pode ser chave na loita polo título de Liga. Tamén se presenta apaixonante o reto do cadro masculino que quere recuperar a senda do triunfo na pista do Elche. Vai xogar en Elche o venres. Hoxe falaremos deses dous encontros e abordaremos pois tamén unha das grandes novas da semana, que foi, como sabedes, a convocatoria de Nito pola selección española sub-19. Imos entrar en materia, pero vamos antes saudar aos nosos convidados de hoxe. Tai Meneses, boas tardes. Buenas tardes. Julio Delgado, boas tardes. Buenas tardes. Imos falar con eles dese partido da Primeira División Femenina, dese apaixonante Pescados Rubén Atlético Navalcarnero como sabedes é o sábado ás 6 da tarde en Vista Alegre e será retransmitido pola canle 2 da Televisión de Galicia. Bueno, partido extraordinario entre dous dos equipos que se reparten os seis últimos títulos de Liga en Primeira División. O Atlético pois gañou catro deses seis trofeos e o Pescados Rubén foi quen de interromper a hexemonía do cadro madrileño tanto na temporada 2012-2013 como na 2015-2016. Por si isto fose pouco, sabendo que se enfrentan pois os dous mellores equipos do fútbol sala feminino español nos últimos anos, só 2 puntos separan os dous contendentes, que teñen ademais pouca marxe por o erro, pois dada o competida e igualada que está a zona alta da Primeira División. A vantaxe para o líder, o Atlético ten 43 tantos, o Universidade de Alicante ten 42, 41 ten o Burela, 40 o Gimber Roldán e 39 do Alcorcón. Imos empezar a falar cos nosos convidados dese partido. Bueno, Julio, un partido que cada ano espérase con impaciencia, non? Este ano todavía máis si cabe. Sí, sobre todo por la rivalidad que siempre hubo entre estos dos clubs y entre estos dos equipos. Y como tú bien dices, más este año por lo juntito que está en la clasificación, la lucha que hay entre cuatro o cinco equipos, pues se hace mucho más interesante este tipo de partidos. Bueno, chegades ao encontro despois do parón polo Campeonato de España Sub-21, veuvos ben, mal ese parón, como ves? Bueno, ya he dicho varias veces que tanto parón no es bueno, pero creo que para ninguna competición. Al fin y al cabo se trata de jugar una liga regular y con tanto parón, pues bueno, quieras o no, desnaturaliza un poquito la competición. Venimos de ganar un partido importante fuera en Murcia y ahora, pues bueno, nos toca el coco como es Fusi y bueno, pues a afrontarlo con las mayores garantías posibles. Bueno, es para Tai la primera vez que se enfrenta al Atlético de Madrid, ¿no? En el primer partido, el partido de la primera vuelta, no pudiste estar, ¿no? Sí, estaba de baja. Ahora creo que yo como Camila, que llegó a poco tiempo, son más duas buenas opciones para Julio. Uh -huh. Te habían hablado las compañeras de la rivalidad Burela Atlético. Sí. No necesita hablar, se mira, se ve. Uh -huh. Que es un partido con muita rivalidad. São duas buenas equipes de muita calidad que brigam pelo título. Es normal. Se conoce esta rivalidad en Brasil con tantas jugadoras brasileñas como hay entre Pescados Rubén y Atlético? ¿Sabías antes de venir aquí de esa rivalidad? No, No. no sabía. Bueno, na primeira volta, donde decíamos que Tai non puido estar 6-3, como foi ese partido, Julio? Bueno, fue un partido raro. Nos colocamos con 1-2, la verdad que de aquella ya comenté que no injusto, pero sí, la verdad que tuvimos un pelín de suerte de encontrarnos con ese marcador. Y luego la verdad es que nos hizo mucho daño el 2-2. El equipo estaba muy justito de aquella de fuerzas y optamos por ir a buscar el partido y de esa pues bueno, nos salió cruz y al final pues bueno, encajamos dos o tres goles y luego ya fue difícil remontar. No fue un buen partido el que jugamos allí. Pero bueno, ahora hay que tomar nota y hay que mirar al que viene, y sabemos que va a ser igual de intenso y sobre todo, pues bueno, cualquiera de los equipos va a poder aprovechar cualquier error para distanciarse en el marcador, está claro. Uh -huh. Imagino que, bueno, tratándose do líder, todavía sempre hai cousas a que atender falando dos rivais, no caso do líder máis aínda, que tedes que coidar para gañar o partido. Sí, sobre todo Futsi, que como tú bien has dicho en la introducción, los últimos años viene siendo intratable. El resto de los equipos ha crecido, todo se ajusta mucho más, pero bueno, no deja de ser un equipo que tiene un oficio tremendo, tiene una experiencia tremenda y tiene unos jugadores que tienen muy buena cualidad, muy buena calidad. Entonces, cuando se junta todo eso es difícil. Creo que, y lo venimos hablando, la concentración tiene que ser máxima desde el primer minuto y sobre todo creo que la clave está en no cometer errores cuando tenemos posesión de balón. Confío en el equipo, en nuestro ataque, en nuestra defensa y yo creo que va a estar la clave. Otra más también va a ser los nervios, porque creo que bueno, va a ser un partido de mucha intensidad en la que se van a jugar muchos partidos pequeños dentro de la pista, entonces pues bueno, que quien mejor se sepa manejar y quien mejor temple los nervios, pues bueno, creo que va a tener mucho que ganar. Falando deses nervios, elas chegan con un poquiño de dudas, quizá, non? Dous partidos perdidos nos últimos tres, que non é habitual para un equipo como o Atlético. Bueno, estaba claro que el fútbol sala, si quiere ir hacia arriba, no podía ser lógico lo que estaba pasando en los últimos años, en los cuales este equipo, a no ser por Burela, hubiera sido un claro dominador de todas las competiciones. Entonces, pues bueno, yo creo que ya ha tenido bastantes partidos en los que ha sufrido, en los que ha tenido que apretar muchísimo para ganar. Y ahora, pues bueno, no es que venga con dudas, no creo que venga con dudas, pero sí creo que traen un poquito la lección aprendida de que este año la competición es mucho más competitiva y de hecho, pues bueno, nos encontramos cinco equipos luchando por un título. Eso lo tienen en cuenta y sobre todo, bueno, saben que venir a la pista de Burela, pues bueno, va a ser una pista dura, igual que cuando nosotros los visitamos a ellos. É como compite sempre Futsi, cambia de xogadoras, foise Ariane, unha xogadora moi importante, Belén anos atrás, chegan outras xogadoras, Amelia e Estela, que en principio non chegan con, bueno, pues quizá co caché das xogadoras que se van, pero enseguida entran no engranaje e están entre as mellores do mundo, non? Bueno, la base la siguen manteniendo, ya llevan 4, 5, 6 años con la misma base de equipo, entonces, pues bueno, es un hándicap con el que juegan a favor, mientras otros equipos se forman, van cambiando mucho más de jugadoras, aquí, pues bueno, las cosas ya la tienen muy asimiladas desde hace mucho tiempo, entonces cualquiera que entre, pues una jugadora, dos jugadoras como mucho a lo largo de la temporada, pues bueno, yo creo que es lo idóneo para que vayan acoplándose y no hacer cambios bruscos de 4 o 5 jugadoras. Uh -huh. Bueno, hablando de esas jugadoras, Tai, entre de las que tiene el Atlético de Madrid, jugadoras muy buenas, entre ellas algunas compatriotas tuyas como Yu Delgado, por ejemplo, ¿qué nos puedes decir de estas jugadoras? Desi también. Yo conozco más Bruna, que es nueva en el equipo. Yo conozco de ver los partidos que he hecho aquí en Atlético, mas las otras jugadoras só no cuando foi ver o partido y no más. Uh -huh. ¿Y qué nos puedes decir de Yu Delgado? ¿Qué es lo que más te llama la atención de ella? É uma jogadora muy experiente, muy buena, mas também temos nossas jogadoras como Silene também, que parece com ela em questão de experiência, tranquilidad. Puede ser importante, ¿no? Como decía Sí. Julio, esa experiencia en un partido como este. Sí, es muy importante. Uh -huh. Bueno, ¿qué tal te estás encontrando en esta primera temporada en Burela? Al principio hablábamos de esas lesiones, de primero una fue en el dedo y otra en la rodilla, creo, ¿no? Sí, na rodilla foi só una torsión, nada de más. Bueno, pero te cortaron un poquito el ritmo al principio, te impidieron jugar. ¿Qué tal te encuentras ahora con el paso de los meses? Ahora me encontro ainda me adaptando, creo que falta un pouco más para me adaptar bien, mas caminhando. Bien. ¿Qué te parece la Liga Española, la competitiva? Muy, muy bien, muy profesional, es muy diferente de Brasil. Más difícil de lo que esperabas? Es más nivelada, más, entiende, más nivelada. As equipes são em Brasil há muita diferença entre os equipos. E aqui son máis parejas. Bueno, un partido como este, con dos equipos bueno, que están luchando por el título de liga, importante la afición, ¿no? Que la gente venga a Vista Alegre. Claro. Es muy importante. Queremos que toda la gente esteja na grade, animando nuestro equipo, que así vamos más fuerte. Dá e quita puntos, non? As aficións ao largo da temporada, non, Julio? Sí, oh, y sobre todo la de Burela. Yo llevo ya 19, 20 años aquí y siempre ha sido un punto a favor nuestro. Nunca nos ha dejado de lado y bueno, el sábado no va a ser lo contrario, o sea que siempre están con nosotros. Como bien dice Tai, yo lo recuerdo de jugador y luego como entrenador de llegar a Vista Alegre y ver una afición volcada y bueno, eso hace mucho para el jugador, hace muchísimo, desde luego. Bueno, pois agradecémosvos aos dous que esteñades aquí en Xogo Bonito. Moitas gracias e moita sorte por ese partido. Muchas gracias a ti. Sí, muchas gracias. Esperamos vosotros. E facemos ese chamamento como fan Julio e Tai á afición do Pescados Rubén a que se achegue, xa sabedes, o sábado ás 6 da tarde Ese partidazo, non se pode pedir máis alicientes para acercarse ao pabillón. Imos seguir falando de fútbol sala, imos falar agora do equipo masculino, dese partido que ten en Elche o venres ás 9, mañá, no Esperanza Lag. Bueno, duelo de equipos neste caso con necesidade de puntos. O Pescados Rubén masculino espera romper unha xeira de malos resultados en sumar un punto nos últimos seis posibles, mentres que o cadro ilicitano pois só ten dous puntos de vantaxe sobre o Noia, que é o antepenúltimo clasificado, que é o equipo que marca o primeiro dos tres postos de descenso na segunda división. Para esta convocatoria segue de baixa Alex, que será sustituído polo porteiro do xuvenil Bruno García. Un xogador pois, do Pescados Rubén pois, ten unha semana exixente, aínda que tamén fermosa. Falamos de Néstor Valle, de Nito, o xogador do Pescados Rubén, entrou na convocatoria do primeiro equipo e despois do partido pois, vaise concentrar coa selección española sub-19 en Eslovaquia. Antes, o pasado luns, xa adestrou co combinado galego. Hai uns minutiños falábamos con Nito, que xa está en Elche cos seus compañeiros, e isto nos contaba. Boas tardes, Nito, benvido a Xogo Bonito. Boas tardes. Bueno, non sei se tuveche algunha vez unha semana tan exixente como esta, non? Primeiro convocatoria coa selección galega, despois partido en Elche, que aínda está por chegar, e xusto despois concentración coa selección española. No, a verdad é que non me esperaba esta semana así tan ajetreada, nunca, a verdad. Pero bueno, fermosa tamén, non? Sí, eso sí, eso sempre. Bueno, cal é o plan entonces? Despois do partido de Elche xa embarcas cara a Eslovaquia? Sí, teño, bueno, primeiro teño un partido sábado cos juveniles en Santiago, que é importante, e pois xa o domingo xa me vou pa Madrid, dirección a Eslovaquia. O sea que aínda outra cita máis, non? Sí, outra máis. Bueno, esperabas a chamada do combinado español, que che pareceu a chamada? Bueno, a min sorprendeume bastante, verdad? Cando me chamaron foi unha alegría. Uh -huh. Que outros xogadores van convocados? Aparte de túa, non sei se hai algún de algún equipo galego. Sí, aparte miña vai un de Santiago que se chama Alberto, que xoga de ala pívot. Despois xa van xogadores de Barcelona, Madrid, Jaén, Murcia, creo que naide máis. Uh -huh. Bueno, cal é o programa que tedes alí en Eslovaquia ca selección sub-19? Vades disputar amistosos, por exemplo? Sí, vamos xogar dous partidos contra a selección de Eslovaquia. Uh -huh. Bueno, que xeneración máis maravillosa, eh, do xuvenil A, Pitero, Luisme máis ti internacionais, que eu creo que non se dera na historia do Burela Fútbol Sala. Non sei se comentaestes algo, se o comentaron os adestradores. Bueno, no, o sea, dixeron que foi fruto do traballo, e que siguéramos así, que non se subera a cabeza isto. Bueno, pero antes desa convocatoria con España toca Elche, un partido importante, non tedes necesidade de puntos. Sí, levamos xa dous partidos sin puntuar, e fan falta estos tres puntos pa seguir aí arriba, sin descolgarse, pero bueno, eles tamén lle fan falta, que están así ao lado do descenso. Creo que un partido bonito. Sí, porque eles quizá a priori a principio de temporada partían pa estar un poquiño máis arriba, non? Están aí abaixo sufrindo. Sí, é verdad que todo o mundo contaba con que ese equipo estuvera entre os cinco primeiros, os catro primeiros. Está por salvarse do descenso. Uh -huh. Bueno, en que vos fixo fincapé, Juanma, durante esta semana para ese partido? Bueno, que xugáramos como nós sabemos, que non cometéramos errores, con boa defensa, un partido ordenado, e que con eso temos que sacar o partido adiante. Bueno, Nito, pois moitas gracias por atendernos aquí en Xogo Bonito, moita sorte tanto nese partido co Pescados Rubén masculino como coa selección sub-19. Moitas gracias. Chao, chao. Pois despois desa conversación con Nito, o terceiro xuvenil que convoca a selección española desa quinta do xuvenil A, imos seguir falando de fútbol sala, imos repasar os horarios de fútbol sala de base, despois pois falaremos de baloncesto. Tres partidos aí en Burela, todos van ser o sábado e todos tamén no pabillón Monte Castelo. Ás 5 da tarde vai abrir fogo o infantil A, que recibe aos Meigallos, o infantil de Liga Galega. A partir das 6 no mesmo pabillón o Benxamín A vai agardar ao Lourenzá, e ás 6:30 o xuvenil de Liga Gallega vaise enfrontar ao Verín. Imos falar agora de Segunda B, tamén do filial do Pescados Rubén, que se vai medir ao Zamora a domicilio. Onde sempre xove, xogará en Zamora o sábado ás 7:30 da tarde. Bueno, despois da derrota na pasada fin de semana contra o Guardo, 4-7, pois o filial do Pescados Rubén volve a enfrontarse a outro dos equipos máis complicados da división de bronce. Neste caso vaise desplazar á pista do Zamora, do líder e gran dominador da categoría, con 8 puntos de vantaxe sobre o segundo clasificado. Pois o equipo de Javier Pardeiro, pois que está a ter moitas dificultades cas lesións nesta temporada, pois desplázase a Zamora coa intención de sumar despois de tres xornadas sen facelo. E creo que temos a Javier Pardeiro agardando ao outro lado do teléfono. Boas tardes, Javier. Hola, boas tardes. Moitas gracias por atendernos, benvido a Xogo Bonito. Bueno, comezamos por ese partido contra o Guardo. O equipo competiu moi ben durante un tercio prácticamente do partido, incluso no minuto 27 ides tres arriba, pero foise desfondando un poquiño co paso dos minutos. Sí, a verdade é que fixemos un bon partido hasta ese momento, non nos acordamos en ningún momento das baixas, unha cousa boa, o equipo traballou moi ben, creo que dominamos bastantes aspectos do xogo, minimizamos moito, creo que tiñámonos a nosa merced, pero fíxosenos largo o partido, no? Eu creo que o empate a tres desconcentrounos un pouco, e a partir de aí, pois, tomamos 4 ou 5 minutos moi malos, donde o equipo contrario creo que un pouco de sorte materializou as súas ocasións, algún erro noso, e aí foi-nos difícil. Sacamos o 5-4, puxémonos a un gol, marcamos, pero estamos descentrados nese momento e na xogada seguinte fixéronos o 6-4 que, bueno, que nos acabou de machacar, no? Bueno, o resultado é negativo, pero bueno, tendo en conta ese problema de efectivos que van arrastrando onde sempre xove, que sabor de boca che deixou? Bueno, malo polo resultado, sobre todo, porque, bueno, competimos, se o partido durara 30 minutos podíamos haber ganado ese partido, pero fíxonos un pouco largo, despois non estuvemos todo ben que queríamos nese tramo final, que son os verdadeiros minutos importantes, no? Ahora, pois nada, empezaremos a recuperar algún xogador e pensar no seguinte partido, que, bueno, vamos a Zamora, un partido contra o líder que está prácticamente intratable, e veremos a ver si somos capaces polo menos de dar unha boa imaxen e de estar no partido durante todo o encontro, que se somos capaces de facer eso, pois igual poñemos nervioso a Zamora, no? Uh -huh. Bueno,. Claro, equipos como a Leis, por exemplo, collen folgos na clasificación, o vindeiro rival, como dis, non é o mellor rival para puntuar contra el, pero o equipo tamén empeza a ter un pouco de necesidade de facelo, non? Bueno, nosotros fixemos un moi bon tramo de competición onde nos fixemos na zona casi alta, entón, bueno, ahora pois temos que apechugar con este calendario que temos, no, contra os rivales que teóricamente loitan polo título de Liga. Pero bueno, vamos competir, eu veixo o equipo traballando ben, a medida que si recuperamos algún xogador, pois tenemos máis posibilidades de plantexar os partidos de forma diferente e ver si somos capaces bueno, de facer primeiro un bon partido en Zamora, despois os rivales que veñan e temos máis partidos na casa, pois facernos fortes, no? Bueno, por que se caracteriza este Zamora que está intratable na segunda B, inalcanzable? Home, é un equipo que fichou a xogadores de toda España. O partido que xogamos na nosa casa, nosotros ganamos e facendo un gran partido. Iso quere dicir que nosotros podemos ganarlle a calquera, pero tamén temos que ser conscientes de que podemos perder con calquer rival. Entón, é un equipo físicamente moi forte, con moito gol, é un equipo que nas transicións é bon, domina o xogo de pívot, ten dos ou tres xogadores de Coruña, un ou dous andaluces, xogadores de Zamora, xogadores castellanos. A verdade que é un equipo feito para subir, é un equipo que é moi forte en todas as súas líneas, no? Sobre todo na súa casa moito intratable. Pero bueno, vamos con toda a ilusión do mundo a facer un bon partido. Por onde poden pasar un pouco as posibilidades do onde sempre xove para puntuar en Zamora? Que, pois que tedes que facer ben? Pois ter a pelota, necesitamos ter a pelota, e unha vez que teamos a pelota facerlle correr a Zamora e que non se encontre cómodo, facer que nosotros dominar un pouco o xogo posicional, e se xogamos o xogo posicional e non darlles opcións a transicións, pois aí estaremos metidos no partido, non? Javier, moitas gracias por atendernos, a ver se podedes levar eses tres puntos de Zamora. Moitas gracias a vós, un abrazo. Pois despois de acabar o bloque de fútbol sala, imos falar de baloncesto, dos resultados do Club Baloncesto Burela na pasada fin de semana. O cadete masculino gañou na pista do Estudiantes 48-62. Así as cousas, pois o Academia Mariña Burela consigue a oitava victoria da tempada, sigue na cuarta posición da segunda cadete masculina con, como dicíamos, oito victorias e catro derrotas. O vindeiro reto será o domingo ás 5:30 no Monte Castelo ante o Sarria. En infantil feminino, o Burela 2005 gañou quinto triunfo da tempada, foi na pista do Estudiantes nun partido axustado, 52-56, as infantís burelesas pois teñen outro novo desafío o domingo, será ás 4 da tarde en Vista Alegre contra o Sarria. Na mentres, pois o Burela 2004 das xogadoras de último ano pois non xogou esta pasada fin de semana, pero sigue líder invicto desa segunda infantil feminina. En preinfantil masculino comezou a segunda fase con derrota dos bureleses 59-69 ante o PBB coruñés. En minibásquet masculino segue a marcha inmaculada dos bureleses, que contan os seus encontros por victorias. Neste caso, a última víctima foi o Ribadeo 07, que caeu en Burela por 70-53. Un último horario para o vindeiro fin de semana de premini básquet feminino. O Afán Club Baloncesto Burela recibe ao Sarria, será o domingo desde as 4 no pabellón Monte Castelo. Por último, vou recordarvos outro par de partidos, neste caso de fútbol, que merecen a pena. En infantís e en xuvenís, os dous equipos que están na fase final do provincial do Porto de Burela van xogar na casa. Os dous van xogar contra o Ribadeo. O Porto de Burela infantil vaino facer o sábado ás 12 horas no sintético e o xuvenil o sábado ás 4:30 na Marosa. Así que tedes bos plans para este fin de semana, aparte dese Pescado Rubén Atlético Navalcarnero que, como dicíamos, se xoga o sábado. E despois de falar de fútbol sala, de falar de baloncesto, pois imos despedir o programa de hoxe. Como sempre, moitas gracias por estar aí, por atendernos. Vamos vos deixar con Pepe Peinoa e o Parolando. Hoxe van falar de cinema. Emprazámosvos a que nos volvades a escoitar o luns. Estaremos aquí outra vez, mismo día, mesma hora, 8 da tarde, 107.7, máis xogo bonito. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.